hoxe viñemos a esta roda de prensa un pouco para denunciar o pasotismo que está habendo desde a Xunta para arreglar pois, o problema que ten Ribeira Sacra neste momento. Levamos tempo pedindo unha solución que cada vez parece que se acerca máis a vendimia e a Xunta sigue pasando desa solución. Cada vez hai máis riesgo e cada vez temos máis viticultores que nos chaman ca preocupación porque non hai quen lles recolla as uvas. Pode ser que queden unha cantidad importante de uvas colgadas dado que hai adegas que están transmitindo e que non as van a recoller porque as adegas están cheas. A situación do viño tinto en xeral, como xa denunciamos noutras rodas de prensa e noutras notas, pois está complicada a nivel xeral, a nivel mundial, por decirlo de unha maneira. Rioxa, Burdeos, todo o mundo pois ten moitos problemas para sacar o viño tinto. Noutras comunidades autónomas pois estuveron facendo cousas xa o ano pasado, destilación de crisis, 11 comunidades autónomas, fíxose unha poda en verde de máis de 270.000 hectáreas, fíxose grandes cousas en canto a Xunta de Galicia pois estuvo a mirar para outro lado a esperar que o problema se resolvera por el sol. Aquí pois chegamos á situación que estamos hoxe, non? Cas uvas sin garantía de recollida, podendo quedar unha gran parte desas uvas colgadas nas viñas, os viticultores sin ter mecanismos para poder recollelas, porque a día de hoxe non hai bodegas suficientes, nin nas propias casas poderían recoller esas uvas, co que eso pode supor unha denominación de orixen como é Ribeira Sacra. Falamos dunha denominación de orixen relativamente pequena, dunha denominación de orixen onde temos unha viticultura heroica, unha viticultura que costa moito sacar a final de ano pois esta produción, onde os costes de produción se disparan e onde é moi caro chegar con un kilo de uvas a final de campaña. Os viticultores fixeron o seu traballo, continuaron mantendo esas viñas, temos unha boa colleita, todo se prevé de que vamos a chegar a unha colleita parecida ao ano pasado, por o cual o problema está en que non temos onde metelas. A Xunta mira para outro lado, non quere oír falar do problema, non sei se espera a que se solucione vía un granizo ou vía un caldeo, supoño que estarán a esperar eso, pero a realidade é que vamos a pasar ao abandono, porque o viticultor, cando nun momento crítico, nun momento de que xa fixo o traballo, ten que deixar as uvas colgadas un ano, o próximo ano é deixar as viñas abandonadas. Nun territorio como este, onde é tan importante a viticultura para o seu paisaxe, para o seu turismo, para todo o tecido económico desta comarca, sería un auténtico suicidio permitir que a xente abandonara. Xa non son moitos, xa é unha denominación pequena, como dixen antes, falamos de menos de 2.000 viticultores, por o cal creo que sería fundamental, e lle pedimos á Consellería do Medio Rural, e neste caso á Conselleira, que a parte é de Lugo, que se poñan a traballar, e que se poñan a traballar xa porque non temos tempo. Temos que darle unha solución a corto plazo, non nos podemos permitir. O obxectivo é que non quede ningún kilo de uvas colgada e que se paguen por encima de costes de produción, que cubra traballar esas uvas. É a única solución para que a xente siga traballando e que se incorpore ao medio rural. De nada vale anuncios de que queremos traer xente ao medio rural se despois os que temos no medio rural non nos axudamos. Igual que cando hai un problema na automoción ou un problema na banca por se tirou de fondos propios e se axudou a eses sectores, creo que neste caso a Ribeira Sacra e o viño tinto, neste caso temos que tirar deses fondos e por cartos encima da mesa e buscar solucións para que sacar os excedentes de diante. Parece ser que hai en marcha sin resolver unha destilación de crisis que non vai a resolver todo o problema, senón unha pequena parte, buscar outras medidas que deixaron pasar de largo, como pudo ser a vendimias en verde, buscar ao largo do ano promoción, buscar a intención de sacar o viño do ano pasado, cousa que non se fixo, e agora nos encontramos con este problema. Nós lle pedimos un pouco eso, que se poña a traballar para non abandonar os viticultores, a sorte de Dios, e que toda a uva entre a un precio digno e que podíamos traballar de cara ao futuro. De cara ao futuro temos que seguir traballando para darlle viabilidade a esta denominación de orixen aos nosos viticultores. Tenemos que buscar medidas nesa línea, na línea de facer algún cambio varietal, de buscar outras medidas para que poñan maior valor os nosos viños e buscar novos mercados. Eu pouco máis que decir, lle deixo a palabra a Félix. Bueno, moi bons días, moitísimas gracias por vir. Para nós é un momento importante
importante. Fixemos unha roda de prensa hai pouco máis dun mes, denunciábamos unha situación que nos parecía preocupante e hoxe vimos a iso. Vimos a decir claramente que hai tempo para evitar esa posible situación de que quede vino, que queden uvas sin recoller. E, por tanto, o objetivo desta roda de prensa é activar todos os mecanismos daqueles que teñen competencia, responsabilidade e capacidade económica para facelo. Non podemos permitirnos que desaparezca ni un solo viticultor nesta comarca, non podemos permitirnos que quede un solo kilo de uvas sin recoller, non podemos permitirnos que se recollan uvas por debaixo do que costan producir. Por lo tanto, estamos no momento de tomar medidas e decisións, e é a Xunta de Galicia quen ten que facelo. Nos reuníamos estes días co Consello Regulador, cadegas, con produtores, e todos compartimos esa situación preocupante. E o que temos claro é unha cuestión: non queremos buscar culpables. As adegas son os nosos aliados naturais e con eles temos que buscar a solución. Se eles teñen problemas, nós tamén os temos, e se nós temos problemas, as adegas os teñen. Por lo tanto, temos que compatibilizar a salida e a solución das adegas con a salida e a solución dos viticultores, dos produtores. É difícil estar falando traballando en unha declaración de Patrimonio da Humanidade dunha comarca como esta e poder pensar que van a quedar zonas abandonadas, que donde non se recolla uva, donde teñamos viñedos abandonados. Eso é impensable, porque automáticamente estaríamos tirando pedras contra o noso tellado. E o certo é que neste momento temos, en primeiro lugar, un problema puntual, a corto plazo, que temos que darlle solución. E a solución non é pedirle ás adegas que recollan todo e que paguen por encima de costes de producción, porque sería tanto como decirles que as levaran por diante. É inasumible, e o sabemos. E en base a esa coherencia e responsabilidade que levamos demostrado de toda a vida, o que decimos é que hai que activar mecanismos que os hai. Primeiro, hai que protexer desde a propia administración autonómica o que son as producións que están nos bancais. É dicir, iso é vital para esta zona. Por salvar o entorno, polo impacto que generaría ese abandono desas zonas, e, por lo tanto, eso hai que activar mecanismos con dotación presupuestaria para evitar que eso suceda. E despois, da man das bodegas, da propia Consello Regulador desta denominación, hai que buscar outro tipo de solucións. É dicir, e digo para este momento, se as adegas van a poder recoller como máximo 80% e algunhas nin siquiera iso, habrá que activar mecanismos para evitar esa desaparición e esa falta de recollida dese outro 20%, algo máis dun millón de kilos de uva que pode quedar sin recoller. E iso hai que facer como se fixo en outras denominacións, como se fixo en outras regións deste país. O País Vasco activou axudas para paliar ese detrimento que se producía na recollida de uva, é dicir, esa reducción que se practicaba en denominacións como foi a Rioxa no seu día, e, por lo tanto, se activaron axudas para que os viticultores non perderan e seguiran producindo. Pero, é dicir, necesitamos que a Xunta de Galicia deixe de dar leccións, deixe de facer de cuarto sindicato e empece a utilizar a capacidade que ten presupuestaria e capacidade de tomar decisións en un tema da súa competencia para que, de unha vez por todas, haxa solucións reais a corto plazo. E despois temos que empezar a traballar para darlle unha salida a un problema estructural, un problema que se nos plantea a largo plazo por diversas situacións, caídas de consumo, unha produción que está desligada realmente da comercialización e que, por tanto, que hai un exceso, como nos están dicindo. Temos nas bodegas unha cantidad importante de viño que hai que sacar, a destilación non vai a ser a solución para todas, incluso algunhas bodegas van a ter dificultades de poder utilizar este mecanismo porque les vai a producir unha disfunción nas contas que despois vai a ser difícil de que podan seguir comercializando e traballando, e, por lo tanto, se chegamos tarde a asuntos como a poda en verde, que tamén é certo que en comarcas como esta é difícil poñer en marcha a destilación, estamos a expensas de saber que o que sucede, hai que poñer en marcha un plan do conxunto do sector para evitar que este problema se volva a repetir en anos sucesivos. E, por lo tanto, que facemos é un chamamento á Xunta de Galicia para que active de forma inmediata e para que evite o que pode ser un desastre en esta comarca. Porque aqueles que deixen de producir, aqueles que deixen de recoller as súas uvas este ano, o ano que ven non o van a facer. E, por lo tanto, o que se expón é que vai haber un abandono. E este é o momento, non vai haber ningún outro.
E creo que en este momento estamos todos da man para darlle unha solución a unha DO que é fundamental no noso país, con un viño de calidad, que produce un viño de calidad. Hai salida en mercados internacionais, hai salida pola vía da promoción, hai salidas con outra serie de consideracións, pero que necesitan o apoio público. Esa publicidade que hai que facer desde a Xunta de Galicia, desde a propia Administración, da Central, da Autonómica e seguramente tamén desde as propias diputacións que tamén se teñen que implicar en todo este proceso, pero que parece lógico é que non se deixe a súa sorte abandonados os viticultores e tamén as adegas, que tamén teñen problemas reais en este momento e, polo tanto, son as que teñen que ter unha solución compartida cos viticultores. Isto é o que vimos a denunciar porque este é o momento, non hai outro. Se toman as solucións xa, ou do contrario vamos a chegar tarde.